O Depor empatou en Hamburgo contra o San Pauli, primeiro partido no que encaixa goles o equipo blanquiazul, mentras sigue esperando movimientos de mercado. Isto é unos de nueve, uno de nuevo, como se chame, porque xa vedes que hoxe vai ser unha versión un pouco diferente. Que tal, Xurxo? Moi boas. Que tal? Raros aquí, dixéchelo ao Raros. revés. Volta Unos de... Non se unos de valora nuevo. non se valora o mérito que ten Lucía de dicilo ben sempre, sí señor. Sí, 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 no, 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 efectivamente, que non se trabe Lucía é un mérito tremendo. Aquí estades, unos de nuevo, máis unos de nuevo que nunca, volta aos orígenes nesta edición que xa vos avisamos que vai ser un pouco edición de bolsillo, estamos en cuadro, estamos un pouco Agosto. como Depor de Antonio Hidalgo, con moitas lesións que non son graves, Lucía e Bea están ben, pero bueno, Démoslle descanso. démoslle descanso, control de cargas, non? Eso que se di Exacto. que se di tanto ahora e vamos repasar aquí Xurxo máis un servidor o que foi este inicio da gira por Europa, Xurxo, que sin máis preámbulos, non? Que che pareceu ese San Pauli 2, Depor 2? Bueno, creo que un pouco confirma o que estábamos falando do Depor, non? Que é un equipo que ten cousas moi boas, que cando é capaz de asociarse, de ser combinativo, de ter ritmo de xogo, é un equipo interesante que pode dominar polo menos fases do partidos a través de ter balón, cando xunta Matucci, Mario Soriano, Mm. Luismi Cruz, vénselle cousas. E que ten carencias, porque digamos que o segundo rival prácticamente do mesmo nivel de pretempada despois de enfrentarte ao Oviedo, outra vez un equipo de segunda división dunha gran liga que vende a descender dunha primeira división, neste caso o San Pauli. Obviamente xeroulle máis problemas que Oviedo, é verdad que o San Pauli estaba un pouquiño máis rodado que ese Sí. Real Oviedo, pero vamos, víronselle as costuras ao Depor, ¿no? Sobre todo a nivel de defensivo. En canto non ten balón, o equipo que lle custa presionar, o que lle progresa moi fácil, e o que basa todo en defender ben área e de intentar defender ben a frontal. Cando iso non sucede, pois aí están os problemas. Entonces, bueno, non son pesimista, tampouco son optimista, simplemente creo que isto vai confirmando un poquinho a tendencia Claro. deste Deportivo de as cousas boas do Depor e as cousas malas do Depor. Exacto. Lendo no fin de semana lía reaccións, non, sobre o partido, creo que hai que diferenciar entre sacar conclusións precipitadas de en julio o Depor iba a optar a entrar en Conference e agora empeza agosto, vamos descender en febreiro. As pretemporadas non sirven para sacar conclusións. O que sí que sirven, eu creo, que é para precisamente o que estás dicindo ti, non? Non sei se nos montamos os nosos propios prejuicios e os partidos máis ou menos nos lo veñen Mm. dando un pouco a razón ou creemos que nos dan un pouco a razón, pero sí que a miña sensación foi a mesma, non? O sea, eu vexo o Depor o Depor que vin o outro día, o Depor que vin en Oviedo, que como diste son os rivales máis Potentes. equiparables a nivel e máis exigentes, non me sorprende. O sea, o que estou vendo é o que me esperaría deste Depor, un Depor que está xuntando moito talento. Ahora falaremos, pero por favor, desterremos a idea de Luismi pegado á línea de cal canto Xusto, antes. non o falamos antes, non Exacto, falamos nada durante o fin de semana. Vimos os dous vírgenes a falar do exacto, partido e a noso primeiro toma de contacto co partido. E exacto. pensei o mismo, dixen, un O dos temas a mismo, tratar ten que ser Luismi fora de aí, exacto, por porque favor. é que está incomodísimo el, Por favor. en defensa é Todo, un drama, en ataque non claro. suma nada, e no momento no que se descolga e aparece por dentro, pois dalle ao equipo esa fluidez. Ollo, tamén tuvo varias pérdidas destas Sí, de claro. xogador, entre comillas, que se me entenda, irresponsable, que poden facer moito dano. De feito, creo que o Depor, as veces que tuvo que correr para atrás, foi por esas pérdidas irresponsables, non só de Luismi, pero eu vinlle un par delas a Luismi, que eso en primeira división Sí, destrozante. E que me penalizan moito. lembraron moito, non sei se lembrades, os que nos estades vendo, escoitando tamén, ao partido contra o Cádiz en Riazor. O primeiro partido do ano 2026, que o Depor tiña gañado o partido, empeza a asociarse aí no último treito do partido,
creo que unha asociación por banda entre varios xogadores, Luismi perde o balón, hai contragolpe, García non sabe parar ese contragolpe e chega ao empate a 2. Ese tipo de situacións o que máis me preocupan, neste caso que estamos falando en concreto de Claro. Luismi, ¿no? Que é un xogador que sí que se asocia moi ben, pero que moitas veces non mide o risco, e seguramente por iso Hidalgo ás veces o coloca aí en banda ou non lle dá as chaves do equipo como o seu talento podería aparentar, digamos, merecer. Sí. Pois para min ese foi unha das claves e despois tamén obviamente a clave negativa para min é o Dépor que lle seguimos lle botando en falta esa presencia física, non? O sea, esa cuestión de moitas veces de centímetros, a veces incluso de pesos, se queredes decir, o segundo gol a min pareceme un exemplo moi claro, pero mira que incluso facendo, creo que facendo un bo partido, Bright Ede, que é como a referencia de estatura, de centímetros, de presencia física, dame a sensación de que xoga máis pequeno do que é. O sea, non? De que se impón menos do que o seu físico o llo debería facilitar. Esa foi a sensación que me dou. Mira que marca un gol a balón parado, pero bueno, creo que tamén bastante mal defendido porque non ten nin que saltar, non ten nin que ganar o duelo prácticamente, pero a miña sensación é que claro, se partindo de Ede, que é a figura máis imponente que tiña sobre o campo, despois entrou Noubi, pero se a él incluso lle costa plasmar ou lle costa presumir desa presencia física, pois imaginadevos o resto nun centro do campo que volviu a ser de novo bastante pequeno, eu creo que aí Xurxo pode ser tamén algo que tamén vimos comentando, non, durante todo o mes de julio, a que o Depor necesita arreglar por aí, probablemente desde o mercado, porque non tes tampouco moitas Totalmente, ferramentas. totalmente. A min Ede sí que me gustou a nivel físico, de feito creo que o que lle notei é eso, que é demasiado exuberante moitas veces, que confía moito no seu físico, ese paradigma Noubi, ¿no? Que Noubi. ás veces vai, entre comillas, sobrado. Bueno, creo que Ede sí que ten moitísimas condicións. O que máis lle vin, pois foi sobre todo interpretación de xogo, ¿no? As Sí. carencias de que pode ter. É normal, ten 19 Sí, claro, anos, primeira vez que xoga no Deportivo, que sale do seu país, leva 2 partidos, porque nin siquiera fixo a pretemporada completa, porque tuvo unhas Estuvo molestias no lesionado. adutor. Exacto. Entonces, obviamente, pois tense que notar esa bisoñez de algún lado. Eu notei sobre todo en cando saltar, cando non saltar, en coordinación co Arnau Comas, que tamén, bueno, tampouco un central que mande moito e que lle permita generar seguridade ao compañeiro. A mí sí que me gustou a nivel de duelos físicos, pero claro, é eso, é fiarte moito a que Pero a un mí, central eu de 19 referíame anos... gustoume cando chega ao duelo, pero quero dicir Sí, que non dá esa sensación de, sobre todo na área, non me dou esa sensación de dominar, de bueno, jerarquía, que é o que dis ti, pareceme completamente normal, pareceme que ten unhas condicións brutales, hai un par de conduccións coa pelota sí. tamén que se lle ven esas cousas que precisamente despois acaban mal pola toma de decisións que comentabas, pero eso que me dá a sensación é que é normal e que tamén é o que vimos reclamando, por moitas condicións que teñas, non deixas de ter esa edad e costache como impoñerte sempre. Sí, está claro, está claro. A ver, é que é normal. A mí sí que me gustou máis nese tipo de cousas, pero é verdad que noutras notelle carencias que contra un rival de segunda división alemana saltan á vista, pois non me quero imaginar contra Claro. un equipo de primeira división. É verdad que non tiña ao lado, digamos, que o seu central titular ou compañeiro titular, pero se o compañeiro titular a día de hoxe ten que ser Lucas Noubi, Sí. Ten 22 mete, anos, tampouco ten moi mete susto al miedo, non a parella en sí, que eu potencialmente vexo como poderosísima, pero a Claro. día de hoxe, pois, quitéis non me parece o mellor engagement, por así dicilo. Sí. Entonces, bueno, a marxe de Ede, que eu sí que lle vexo esas condicións físicas e que pode ser un central dominante a curto prazo aí, polo menos no que o choque, os Sí. duelos, o centro do campo que dicías, é que se nota moitísimo. Se nota moitísimo. Matucci é verdad que vai aos duelos e que é máis poderoso do que aparentaría co seu 1,73, pero aínda así, Claro. chamoume a atención o feito de que xogase Villares por Sí, de primeira vez esta interior, ¿no? temporada, non como Angles, non de interior. Logo na segunda parte cambian os perfiles Villares e Mario, e Villares quédase un poquinho máis a contener, e Mario pode gañar un poquinho de altura para asociarse máis con
con Luismi Cruz e tamén me gustou ese cambio, pero que incluso con Villares no equipo, Villares tampouco é un xogador que nos duelos sexa unha maravilla. Non o era en segunda división, entendo que en primeira división e con 30 anos non o vai a ser. Entonces, a mí sí que me falta aí un perfil de xogador poderoso nos duelos, que abarque campo ou que sexa moi posicional e che permita ter equilibrio e que o resto se solten, porque creo que eso, que falamos no podcast anterior, un Depor que pode chegar a ser moi bonito, pero hai que ser competitivo tamén, Claro. e eu aí vexo unha carencia moi evidente, sobre todo porque si toda a estrutura defensiva, todo o equipo non che permite defender cara adiante e demais, vas ter que ter stoppers aí para frenar eso e non Sí. sei eu por aí. Para que, o sea, para que teñades unha mostra do que estamos intentando explicar, poñedevos o segundo gol. Aí xa estaban, non eran Mario, Amatucci e Villares, eran Ricky, Heiselhar e Patiño, pero realmente eu creo que esa xogada podería ter ocurrido cos outros tres, Sí, sí, sí. digamos, que son como os tres designados a ser titulares ou máis titulares, podería ser tal cual, eh? Ao final, Patiño acaba salindo na foto porque está mal, pero a xogada ven xa de antes, o sea, Heiselhar sale ao duelo, non o gana, non volve, Ricky vai ao chan, o sea, é como unha cadena que non é máis que fallos individuales, o sea, non son erros puntuales, son erros que o normal é que se produzan porque son cualidades que non teñen eses tres centrocampistas e Exacto. probablemente tampouco os outros tres, tanto Mario como Matucci como comentábamos de Villares. E ademais que estás falando dos tres que estaban nese momento no campo, bueno, a priori Patiño é un descarte, Mm, está xogando prácticamente porque non hai sí, máis corpos, búscaselle salida, de momento non se lle atopou. Obviamente, eso xa deixas claras que casi necesitas aún máis aí. É verdad que non está Noé, que hai que deixarlle un espacio mm, porque ben que o reclamou e ben que o sí, gañou o ano pasado, pero podese deixar un espacio como sétimo centrocampista, como xogador máis de ataque. Vai haber lesións, se xogas con tres, non me parece ninguna burrada, no, sobre no. todo tendo en conta que moitos deles, dos centrocampistas actuais, non teñen carreira en primeira división, non me parece ninguna burrada reforzarte aí porque creo que vas moi xusto de número e sobre todo de perfil. Claro. Agora que falabas de xogar con tres, casi por primeira vez vímolo un pouco en Santiago, non? Pero casi por primeira Ujú. vez vimos esa estrutura xa falábamos moito do híbrido entre 3-4-3, 4-4-2, o outro día casi como que se viu ben desde o inicio este 5-3-2, non? Con Ujú. Aubameyang e Bill moi claramente delanteros como tal. A min foi unha das boas noticias que me deixou o partido, esa sensación de que poden ser dous delanteros que en contextos de que o equipo estea agobiado atrás, que estea presionado, poden ser dous delanteros autosuficientes, que Sí, poden e que que se poden complementan moi ben. exacto, que poden sacarte dun lío, que ambos entenden moi ben o fútbol e que parece que se van entendendo ben a eles, pero non sei se falamos moito da diferencia que é xogar con tres atacantes ou tres centrocampistas, que pode parecer mínima, pero creo que a diferencia principal entre o día do Oviedo e o outro día en Hamburgo contra o Sant Pauli, máis alá de todos os condicionantes que ten a pretemporada, como decía Xurxo, o rival máis rodado, o equipo viaxou ese Sí, propio día a Alemania, non? O sea, os condicionantes están aí, pero a sensación de que para ver un Depor con esta estrutura que está utilizando Hidalgo moi recurrente xa desde o final de temporada pasada, para ver a un Depor que atoque, un Depor que quere o balón como outro día, non é baladí ese cambio de un delantero por outro centrocampista, non parece que dá moita máis fluidez o feito de ter un terceiro punta, como no caso do Tartiere foi Jensen ese día para poder ter máis salida e ocupar os espacios mellor. sí, é que xa non é solo que se xoga un dianteiro ou un centrocampista, é que fíjate de que perfil estamos Mm, falando. En Hamburgo, digamos que o que entrou foi Villares e sí, entrou comparativamente por Jensen, que era claro, o mediapunta no Tartiere, no? Jensen que é un xogador enfocado á área rival, que a pide moito o pé, que se sabe asociar, que é moi vertical, que encara moito, que é capaz de superar aos seus pares precisamente por esa conducción. E Villares que sí, que pode ir ao espacio, pero que é un xogador moi pouco integrado nese circuito asociativo, non? Sobre todo cando colle altura, é máis de
eso, romper línea, buscar desmarques verticais para estirar ao rival e traballar máis sin balón, que ollo, que é un traballo super necesario moitas Sí, sí. veces, porque permite amenazar, permite generar huecos máis entre líneas gracias a que ti estás atacando a espalda dos rivales. Entonces, claro, máis aló de ese centrocampista ou dianteiro que é evidente que marca, sobre todo creo que marca a nivel defensivo e que a nivel ofensivo non é o mesmo xogar cun centrocampista posicional que queira balón como Mario, como Amatucci ou incluso como Ricky, con un mediapunta vertical como Ars Jensen, que con un interior moi enfocado a traballar sin balón, incluso en fase ofensiva, como Diego Villares. Claro. Entonces creo que aí está a diferencia, ¿no? Obviamente con un xogador como Ars Jensen, que a compartida que podemos facer, que a pide máis ao pé e que está máis enfocado a ese aparecer para asociarse, para generar máis contextos de posesión, evidentemente vas ter máis fluidez que con Diego Villares, que aporta outras cousas, e sobre todo en defensa. Sí, pois veremos a ver como sigue evolucionando a pretemporada, na que quizá eu preguntaba outro día a Antonio Hidalgo, o viernes falou por primeira vez, sí que non quixo entrar moito, pero sí que se lle notaba un pouco mosqueado, porque lle decía eu, obviamente non estás tendo lesións graves, a única lesión así un pouco máis grave é a de Mella, que viña de antes, e xa está na reta final da recuperación, pero sí que a base de molestias, a base de sobrecargas aquí, Precaución. roturiñas ali, precaución alá, sí que é certo que estás tendo que afrontar a pretemporada con un montón de baixas. Houbo hasta 9 baixas en algún partido, vanse che caendo de aquí, o outro día Chimo non xoga, o Depor non informou aínda do que pode ter Chimo, pero Chimo outro día non xoga, non está Altimira, Jensen xa leva un par de partidos a xogar, Loureiro e Jeremai que aínda non debutaron, Non é? o propio Noé, que só xogou o primeiro día, creo que só xogou o primeiro día, porque creo que en Oviedo xa non xoga, creo que En só Oviedo non xoga xoga. en En San Oviedo non Lázaro. xoga porque ten esa sobrecarga no xemelgo que foi o que dixeron, a partir de aí non Exacto. sabemos máis. Claro, eso sí que decía Hidalgo, home, estamos cortos de efectivos para xogar os partidos, pero sobre todo porque eu creo que non está podendo probar todo o que a él lle gustaría. Evidentemente que ao final estamos falando de que o partido contra o San Pauli os teus 3 posibles centrales dereitos, digamos ese rol de central lateral que podría ser Alti, que o fixo ao principio, se lembrades, cando chegou ao Deportivo, que era Sí. ese lateral máis baixo / terceiro central dereito, Loureiro e Chimo Navarro, e que non os tiñas. E é, digamos, unha posición super específica que fai unha función super específica, ¿no? Que ese lateral cando o carrilero sube, Sí. tercer central cando o carrilero da dereita se afunde e te colocas en línea de 5, pero ese terceiro central que sale moito, que che permite ser agresivo, que cambia un pouco a túa maneira de defender e che dá personalidade defensiva. Falábamos moito con Chimo, ¿no? Cando volveu Chimo tuvo continuidade, o Depor volveu ser o mellor Depor porque defensivamente podía ser o que quería ser. Bueno, é que non tes a Chimo, non sabemos que lle pasa. A min, obviamente, co historial é un tema que me preocupa, porque o ano pasado sufriu unha lesión complicadísima, que podería ter requerido operación, el decidiu ser conservador, pero xa sabemos que os tratamentos conservadores a longo prazo non se sabe que pode pasar, é un home con anos, veremos, non tes a Alti, que non parece grave a cousa, pero evidentemente tamén a día de hoxe é estrutural porque tampouco tes Claro. nada máis concreto aí, porque Mella tampouco está, que podería facer de carrilero dereito, e non tes a Loureiro, que está aí recuperándose, pero de momento non puideches probalo e que colla rodaxe, e nunha defensa tan noviña é un xogador que eu entendendo o seu teito, que para min é o que é, un xogador que pode dar un suficiente, un ben en primeira división, pero ata aí, ou allá me equivoque e dea máis, pero creo que ata aí sigue sendo un xogador moi importante a nivel colectivo, ¿no? Por esa experiencia, por esa concentración coa que xoga que creo que non sobra no Deportivo. Entonces, claro, son baixas moi trascendentes para ir traballando cousiñas. Evidentemente, o bo é que salvo Jensen, o resto de xogadores xa coñecen a Antonio Hidalgo, xa teñen unha trayectoria no Depor, pero, bueno, aínda así, non é un tema menor, non? Eu non me gustaría chegar á primeira xornada
con Jeremai sin ter xogado ningún minuto. Claro, Evidentemente, o que importa é é unha que lástima eso. estea ben para os 38 xornadas Sí. despois, ¿no? Pero si quere ser competitivo de inicio, pois todo o que poida acelerar Jeremai sen precipitarse sería positivo e así o Sí, resto. é unha pena porque o Dépor este ano que fixo os deberes con antelación no Claro, mercado, firmou rápido, sobre todo se o comparas co resto de rivales, o Elche, rival na primeira jornada, se non vendo me firmar a equivoco, Ferniño nada máis. estuve algo desconectado no fin de semana, pero Sí, creo que só firmou a Ferniño, efectivamente, que creo foi que sí. o seu primeiro fichaje. A Ferniño pa unha zona donde lle marchara todo o mundo, Sí, o sea, os é tres puntas. Ferniño ahora mismo chegou el solo. Está a marchar a Rafa Mir, marchou a Andrés Silva e tamén Álvaro Rodríguez. Ujú. Entonces, o Elche solo firmou a un xogador. Entonces, o Depor parece ser que este ano eses problemas físicos están casi compensando na pretemporada un pouco para mal ou por mala suerte o rápido que o Depor se moviu no mercado. Próximos partidos. Jueves contra Fiorentina, o Depor xa está en Italia desde onte domingo, estamos grabando a lunes, o Depor está en Italia desde onte domingo, o jueves contra Fiorentina, sábado contra o Genoa, Xurxo, que se decíamos rivales do mismo nivel, esto casi podemos decir que son incluso un peldaño por encima, ¿no? Porque Ujú. obviamente son tamén primeira división, pero son equipos establecidos xa na serie A que como mínimo do mismo nivel, pero eu creo que incluso poderíamos decir que un peldaño superior xa solo por historia reciente, por esa consistencia na máxima categoría. Exacto, son 2 clubes asentados na Serie A italiana, máis aló de se o nivel do debate de se o Claro, nivel da Serie claro, A claro. italiana é máis que a Liga Española, eu creo que ahora mismo no, pero son os teus 2 rivales máis potentes ata o Ujú, de agora, porque atopacheste a un Oviedo e a un San Pauli que, por moito que veñan de descender das súas respectivas exacto. primeiras divisións, van estar en segunda este ano. Ahora no, enfrontaste por primeira vez a 2 rivales de primeira división, dunha gran liga de primeira división, fora da casa, ademais, que creo que tamén é un condicionante que non é mesmo xogar na túa casa que afrontalo fora. Bueno, veremos, porque seguramente tamén sexan dous equipos que che propoñan preguntas diferentes, no? O Oviedo sí que che permitiu máis dominar, o San Pauli no momento no que baixou esa presión que che fixo, bueno, pois mira, ter que traballar contra un equipo que ven a presionar arriba, que ten ritmo alto, pois puideches dominar por momentos. Vamos a ver que plantexan Genoa e Fiorentina, Fiorentina e Genoa, e obviamente non os coñezo, non sei por onde Mm. van ir os tiros, pero sí que teño curiosidade por ver que escenario se vai atopar o Depor e como vai responder a eso. A min gustame que sexa unha pretemporada diversa e que che poña diante de diferentes espellos para ti ter que ir Sí. respondendo a preguntas diferentes, porque a primeira división vai ser así, tanto te pode tocar un Getafe como un Villarreal. Claro. A min, ademais, estáme gustando dentro do que falábamos ahora das baixas, que sí que Antonio Hidalgo non está tendo medo a eu creo que ahora mismo todos temos na cabeza o un posible 11 titular do Ujú. Depor. Pódenos bailar un futbolista aquí, un futbolista alá, pero jústame que Hidalgo non estea querendo perder o tempo, non? Exacto. Salvo o partido de Lugo, que tamén era un pouco partido raro, non? Porque viñas do Oviedo de segunda, baixabas a primeira federación e aí sí que houve un pouco máis de mezcla. Sí que hasta ahora prácticamente en todos os partidos Hidalgo deixou claro cal é a unidade A ou a unidade B, como moito eso, pódenos bailar un par de futbolistas, pero ahora mismo se tuviéramos que facer un 11 de cara ao partido de Elche, eu creo que non nos equivocaríamos en máis de 2 futbolistas. Exacto, y sobre todo que vai probando sinergias, ¿no? Mm. Non me parece casualidad que Mario e Matucci Xogan todos compartisen xuntos. todos os minutos do Sí, sí. campo, cando xoga un xoga outro, creo que esa sinergia, Mm. que ademais eran dous xogadores que non se coñece, creo que se está intentando traballar moito Sí, e que se genere. E ao final o fútbol vive sí, sí. deso. Vai de eso. Obviamente, Jeremai, que se podría ser un terceiro elemento, pois non pode xogar e non Mm. podes aí generar ese triángulo, pero sí, sobre todo eso, ver que a estrutura do equipo ou a armazón do equipo, pois máis ou menos sempre o mismo. Pódenche bailar dous nomes, por exemplo, non vimos aínda o E de Noubi, que era unha das Ujú. cousas que estaba pensando. Bueno, pois o que me pode deixar caer eso é que igual non o vemos de inicio, ¿no? Que De Hidalgo inicio, non se fía tanto claro. con ese Noubi Ede e igual está esperando a ese fichaxe na defensa para
sí, xa apostar por el de inicio, como fixo o ano pasado, por exemplo, con Loureiro, con Grajera, que eran xogadores que viñan para plug and play, como lle chamas ti moitas veces, Exacto. ¿no? Sí, De sí. chegar e xogar, A porque xogar. son fundamentais na estrutura. Veremos, pero sí, máis aló de non ver, por exemplo, unha parella de centrais titulares, porque creo que aí faltan polo menos Sí, unha peza, noutros lados sí, xa se ve claramente que sí. Vil Aubameyang desde que entrou, desde que todo. chegou, foi titular de todos os partidos, E sempre acompañado, e ¿no? sempre acompañado. Non me parece casualidade, non me parece No. casualidade, porque ademais sabe Hidalgo que pois igual Yeremai non está para ser titular o primeiro día. Bueno, pois vamos a poñerlle a Aubameyang, vamos a soportalo o mellor posible, a dotalo de compañeiro dun contexto o mellor posible para ele. A día de hoxe o Aubameyang eu creo que como mellor pode atacar neste Deportivo é con un xogador ao lado que lle faga esa tarefa máis de ir aos Dixo, duelos, etcétera, que é dixo el Vil. outro día, dixo el outro día, Bill es un chico muy fuerte y puede hacer cosas que yo ahora ya no. O sea Exacto. que Exacto, é sí, que un sí. pouco cando facíamos análisis de Aubameyang, o que víamos é que é un xogador que todavía pode ir seguindo espacio, pero que nos duelos non é bo, sobre Ya. todo aéreo, e que a nivel asociativo mellorou moitísimo, un xogador que colectivamente dache moitísimo, super inteligente. Entonces, creo que poñerlle ao lado a Bill, que é un xogador que sin ser rápido sí que pode ir aos duelos moi ben e limpiarlle moito e Sí. facerlle ese traballo sucio, pois pode ser moi positivo para os dous. Ujú. Pois veremos o que falta por chegar no mercado. Temos aínda queda casi un mes, o sea, queda prácticamente un mes, 3 de Sí. agosto hasta 1 de setembro non se pecha a ventana estival. Eu creo que xa dixen, Fernando sorprendiume co tema de Aubameyang, pero xa dixen que non me extrañaría nada que entre o Elche, que é a primeira jornada, e o peche de mercado, aínda chegasen 2 ou 3 futbolistas. Porque o mercado Claro. vai así, ao final cando queres firmar experiencia, xogadores contrastados, tes que esperar ao final, e ahora mesmo é o que está buscando o Depor. Quizá non tarde tanto, un dos nombres que máis está sonando ahora mismo para unha das posicións máis necesarias ahora mismo, que é o lateral esquerdo, o nome de Angeliño, Xurxo. É un nombre que xa os compañeros de Cuánto Sufrimos xa o bautizaron el verano de Angeliño, porque xa desde os primeiras semanas de junio En se junio falou xa, moito sí, sí. moito del. Parece que a cousa está quentiña, esa chegada de Angeliño que, claro, eu decía ao principio do Bran que me parecía moi complicada sobre todo por un encaixe económico, todo isto antes de que o Depor parecese o Manchester City firmando, sabes? Entonces ahora sí que non me extraña o de Angeliño, pero máis alá de ese encaixe económico, desa estrutura de cesión ou con opción de compra ou como sea, as dudas con Angeliño sobre todo están nese ano pasado que está prácticamente en blanco por unha enfermedad que ten ao principio de temporada e que lle costa moitísimo recuperarse, non? Moitísimo oscurantismo desde Italia, desde a Roma, entendo que tamén por parte do propio futbolista o seu entorno, non? Que son cousas que queres levar en privado, e son as dudas que nos deixa máis alá destes primeiros partidos amistosos que xogou, e no que temos que decir que a afición da Roma, non sei a Roma en sí, máis ou menos creo que irán por aí os tiros, pero a afición da Roma non quedou moi contenta co que viu de Angeliño hasta ahora. No, e a Roma en sí probablemente tampouco, porque esperaron algúns amistosos para Sí. determinar que sí, que podía ser un xogador prescindible. A ver, a mí como que me gusta da fichaxe, falabas a nivel económico, que era difícil encaixe, que Mm, cando falamos del ao principio do Bram, dicíamos, bueno, vai ter que facer un esforzo claro, grande Angeliño e o Deportivo. os dous. Bueno, esa cesión con opción de compra, pois eso, cambia un pouco o paradigma, non? Por lo menos non apostas todo e non te hipotecas, entre comillas, por ningún xogador, unha cesión, vai ser opción de compra, veremos se é opción de compra obligatoria, que deixaría de ser opción, si Ya. pasaría a ser obligación en base a uns obxectivos ou depende do Deportivo facela efectiva ou non, veremos, pero por ese lado creo que ben, que pode ser Sí. unha operación que non che faga moitísimo dano a nivel económico e non requira moitísima inversión a nivel económico, que eu creo que era un dos temas que máis me preocupaba nese sentido, non poder destinar demasiado ao Claro. lateral esquerdo. A nivel futbolístico, a min déixame dudas.
É que teño que ser sincero. Non porque non me queira ilusionar con Angeliño, que evidentemente, si me pos a fichar entre un xogador X e un xogador de Coristanco que pasou pola canteira do Depor, que sempre quiso xogar no Deportivo, Deportivista. que ten nivel élite, que chegou a ter nivel prácticamente da selección española, estuvo preto de ir, evidentemente vou coller sempre esa opción, pero eso é no mundo ideal. Aterrizando un pouco, o que máis me preocupa, máis aló do perfil de xogador, que sí que me encaixa moito, é esos problemas físicos que tuvo a temporada pasada, no? Con unha bronquitis que se deu de complicar, ata aí sabemos, tampouco sabemos máis, obviamente hai que respetar a privacidade Por suposto. do doente, por así dicirlo, neste caso que foi Angeliño, pero bueno, ven de xogar apenas 50 minutos oficiais en todo o ano Claro. 2026, non en toda a temporada, pero sí, desde que empezou o ano 2026 apenas 50 minutos, non tuvo oportunidades e eu o pouquiño que lle puiden ver nese resumen do último partido amistoso da Roma non me gustou nada. Que pasa? Que se recupera o nivel, pois é un xogador que che pode aportar moitísimas cousas, diferente a Coagliata, ademais. Sendo ofensivo igual, diferente a Coagliata, é un xogador con moitísimo máis pé, moi concentrado defensivamente, que moitas veces decimos, ese lateral pequeno que lle pude costar defender o segundo pau. Creo que Angeliño coñece moi ben as súas carencias e é un xogador que xoga moi concentrado, que se perfila ben a nivel defensivo, que vai ben os duelos, que ensucia moito ese duelo para que cando lle meten o balón un centro segundo palo non poida rematar ben o seu par a pesar de gañarlle a disputa, entonces creo que nese sentido moi ben. A nivel de balón parado, que creo que é un tema tamén a tratar, pode aportar moitísimo. Non é un xogador super rápido, pero sí que non necesita esa velocidade para sacar centros, disparos e demais, porque ten unha perna esquerda que é unha absoluta maravilla, unha absoluta locura. Pero claro, a nivel teórico a min encaixame moitísimo. Eu non son médico, nin teño os informes médicos de Angeliño para ver como está a nivel condicional e desa capacidade de repetir esforzos. Eso é o que máis me preocupa. Espero que o Deportivo, obviamente, ten profesionais, paga ben o seu traballo e non se arrisque por moito hype que genere a fichaxe, que a min Claro. tamén me generaría e me fai ilusión, a fichar un xogador que non ten todas consigo a nivel físico, porque eso sería un problema dos gordos, porque ao final o lateral esquerdo, o carrilero esquerdo, é unha posición máis importante do que parece na estrutura de Antonio Hidalgo, porque son os xogadores que lle dan profundidade por fora, Claro. que che aportan amenaza. E Esa é a clave, sabimos non? como cando Cogliata non estaba o ano pasado, o equipo perdía moito. Claro, esa é a clave. Non Depor que non está firmando prácticamente extremos de amplitud, porque non os está firmando. Jensen non é eso, Jeremai probablemente xa non sea eso tampouco. No. Xa son máis futbolistas que casi están facendo cunha conversión cara a media punta, son xogadores que poden xogar na banda, pero xa non son probablemente eso, ou probablemente non sea a súa mellor versión, non sea esa, de xogar pegada a cal. Entonces eso, Altimira nun lado, Coagliata no outro, un pouco esa a idea. O tema con Angeliño eu creo que isto é o de sempre, non? É que eu creo que o Angeliño de hai 2 anos o Depor aínda non podería fichalo. Xa. Entón tes que arriscarte. Tes que arriesgar porque obviamente, claro, no, é que Angeliño ten que vir con algunha dúda. No, claro, é que senón Non ven. senón probablemente o Aubameyang con 37 anos. Claro, claro. É que o Aubameyang con 32 non podería vir ao Depor. A Aubameyang con 32 estaba xogando no Barça. É que eres un equipo recién ascendido, exacto. Por moito que Claro, esteas fichando ben e que teñas ambición, eres un equipo recién claro. ascendido. Entonces, pois claro, é así. Tes que pagar unha peaxe, tes que facer algún tipo de apostas. Bueno, as túas apostas, neste caso, Aubameyang está sendo a nome, pero Aubameyang sí que é un xogador moi vigente. Con Angeliño, eu recoñezo, preocúpame máis Claro. por iso, Eu polo seu historial recente, igual que Aubameyang non. Eu aí teño outro día deixaba caer Antonio Hidalgo e veremos como evoluciona cara aí, pero decía Antonio Hidalgo, sí, estamos buscando lateral, pero bueno, también tenemos la opción aí de David por Clarísimo. referíndose a Mella, e non sei se o Depor tamén estará cómodo facendo esta aposta por Angeliño tendo como esa póliza de seguros que é decir, bueno, se Coagliata lle costa, se Angeliño non acaba de recuperar de todo, temos aínda unha terceira vía que pode ser David Mella,
un pouco como que entre os tres podemos ir resolvendo aí, eu insisto, así como de lateral quizá me costaría máis velo porque a reconversión a lateral é máis complicado, tal e como estamos falando da importancia dos laterales e dos carrileros na estrutura de Hidalgo, e xa non só a importancia, senón tamén o rol que teñen, eu creo que poucos contextos mellores hai para Mella. Sin dúbida, e aparte un xogador que xa está acostumbrado a xogar na dereita, é dicir, que che pode facer esa función aí, porque a fixo ata que se lesionou o ano pasado aí de carrilero dereito, e que xogou toda a súa vida na esquerda, ¿no? Máis como extremo, pero bueno, na élite xa custa todo un poquinho máis, xa todo o que era antes velocidade para irme do meu par, pois Claro, agora obviamente os defensores son mellores, e igual aparecendo en vez de estando, chegando máis desde atrás con máis inercia de carreira, pois lle pode vir ben. Cantos extremos hai que acaban convertidos en laterales na élite porque non lles dá por talento puro a nivel de regate claro. e son laterales espectaculares. Bueno, creo que Mella para min ten unhas condicións idóneas para ser carrilero en élite. Obviamente ten que traballar, como todos, non se pode deixar ir e pensar que por iso, Claro. que por o seu talento natural xa está, pero traballando un pouquiño e demais pareceme o seu rol ideal, porque aparte de que defensivamente é un xogador mellor do que parece, un Sí, sí. xogador obviamente máis concentrado que Luismi, que sempre facíamos a comparativa Luismi, Mella, Destacábamolo moito o ano pasado con Mella, de que sin estar súper a nivel ofensivo, era un futbolista que sempre che daba mínimo 5,5, 6 por eso, porque cumplía mm, os deberes sin a pelota, cumplíos como que máis, xogando a perna cambiada nunha posición que mm. lle era desconocido. Sí, sí, Entonces, sí, e que lembro incluso o Mundial Sub-20 que vai en outubro ou setembro, outubro ujú, do ano pasado, que empeza xogando, perde o sitio e logo case acaba sendo revulsivo desde o banquillo a nivel defensivo, pero lembro de algún partido que España tiña como que guardar o resultado e tal, e onde máis destaca é perseguindo o seu lateral e correndo cara atrás. Aí facíao moi ben, e bueno, creo que un xogador que igual incluso lle falta un toque máis de confianza a día de hoxe, que creo que non ten esa confianza para atreverse con balón o suficiente, igual retrasar un poquinho máis a súa ujú. posición e que Sí, se lle sí, exija menos ofensivamente ao pé, pode ser bo para él. Hai que ver como volve da lesión, importante que volva, claro. pero pareceme un xogador, vamos, súper aproveitable nos dous carriles, vamos, que Sí, me sí. parece un comodín aí e comodín para ben, non de decir, o teño no banquillo en función de si necesito para a dereita e para a esquerda, o aproveito, senón, no, pode ser o meu carrilero dereito De porque se competir. afianza Sí, sí, sí. o meu carrilero esquerdo de confianza porque se Sí, sí. asenta como titular. Tal cual, claro. Sí, sí. Veremos o que pasa aí nesa banda esquerda con Angeliño. Temas de mercado, o que decíamos, Fernando Soriano reducía xa a cifra a vir a eso. Central, lateral esquerdo, eu creo que vai haber máis, pero como decía, creo que vai haber que esperar ao mellor as últimas semanas para donde se vai volver un pouco loco todo, tamén cooperación salida e depende das oportunidades que dé o mercado para É salidas. Na que última semana, É sí, que hai un punto, antes de falar da operación salida, tamén comentaches antes que me parece moi sí, interesante, é que hai un punto que sempre o Depor, ademais o fala, Fernando Soriano fala, de que a pretemporada é un pouco a que vai marcando sí. as fichaxes baixas demais. Digamos que o día a día, os partidos de amistosos, vas vendo cousas que non ves sobre un papel, sobre un folio en Ujú. blanco, ¿no? Sobre unha planificación que podes facer etérea. Claro, se a pretemporada marca, e creo que o feito de que a competición comece medio mes antes de que acabe o mercado, marca moitísimo máis. E Máis estes aínda. primeiros partidos de competición van ensinar moitas cousas e van marcar pois o futuro de moitos xogadores das carencias que poidas ter e o que tes que acudir ao mercado. Entón, sí que me parece interesante tamén non deixalo todo para o final, eso xa o Depor xa non o fixo, xa ten todo ben Claro, armadiño, pero si deixar a un a espacio de, guinda. bueno, a ver que me marca a ver que me marca a competición. É normal e está Sí, ben sí. facelo. Bueno, históricamente parece unha palabra moi gorda para dicila porque son 3, 4 anos desde que Fernando Soriano chegou ao Depor. Esa última semana de mercado, eh, despois salen mellor ou peor, realmente os que chegaron a última hora Non tan ben. non habitaron salir ben, pero o Depor móvese moito nesas últimas semanas de mercado. O ano pasado, Mulatieri e Stoikov chegan a última hora, non recordo se algún máis, pero pode ser que incluso algún máis, pero polo menos Mulatieri e Stoikov. Mulatieri debuta
En en Leganés. Butarque, debuta en Butarque o día do peche de mercado, recién chegado de Italia, non? Entonces sempre Fernando Soriano deixou o espacio aí para facer algún movimento que poden salir de última hora e veremos o que pasa, que vai depender moito, decía, da operación salida, que un dos elefantes na habitación que había durante o brand desa operación salida era Buldini, que o Depor resolviuna, pa min, o sea, sorprendentemente, pero claro, tampouco se facilitan datos, pero entendo que o mordisco ao tope salarial pode ser interesante, non o sei, máis alá de que do acordo que poideran chegar, pero rescisión dos 2 anos de contrato que lle quedaban aínda a Buldini, 2 anos de contrato, Ujú. que non sei a ti, Xurxo, a min sorprende, o sea, quero dicir, creo que o Depor tiña esa capacidade, porque o Depor estáse movendo con ese músculo económico no mercado, pero rescindirlle 2 anos de contrato a Buldini, a min sorprendíome, polo menos. A min tamén, que pasa? Que non fixeron nada máis comezar o mercado, entonces eu creo Mm, que foron vendo como evolucionaba o mercado e no momento no que non atoparon nada, dixeron: "Mira, para estar así é mellor rescindir". Seguramente en segunda división non o farías, pero ahora mismo en primeira división o teu tope salarial subiu mm, e, bueno, invirtes unha desas partes coas que creciches, ¿no? Dese trozo do pastel que é máis grande, pois invirtes en facer en desfacer un roto, ¿no? Por así dicilo, que foi a fichaxe de Buldini, que eu non criticarei porque defendín no seu momento, sí, sí, así que sí. non podo criticala, pero evidentemente era unha aposta importante, moitos anos de contrato, saliu fatal. Bueno, espero que o Depor sexa responsable porque non sabemos as condicións, pero nada me fai pensar que non o sexa, porque creo que No, está claro. facendo as cousas con cabeza, entonces, pois, Sí, sí, se agardo falábamos, que se falábamos de responsabilidade, estrutura, incluso en operacións que poden chamar a atención, como é o caso da de Leo Román, da de ujú, Aubameyang, tampouco nada nos ten por que facer pensar, polo menos de momento, que non sea así nas salidas tamén, pois exacto. no caso de Buldini. Sí, sí, sí. Entonces, bueno, un problema menos, porque ao final era un problema ter a Buldini Sí, aí. sí, sí, Si tes a capacidade para facelo e iso non claro. hipoteca nin este mercado, nin os mercados Nin futuros, os que porque hai que veñen. pensar tamén que tampouco é decir, bueno, no, é que este mercado vou ben, xa, bueno, e que pasa no futuro? Tendo que Claro. ao final o Depor aí ten xente que outra cousa non, pero controlar de economía controla e será responsable e saberá o que está facendo, pero non deixa de ser unha ferida importante porque ao final foi unha aposta moi Sí. grande que saliu Probablemente pesimamente mal. probablemente a nivel por todo, non? A nivel de rendimento, anos de contrato, a aposta no seu día porque se Mm, pagou traspaso por el, mm. probablemente sea o maior lunar de Fernando Soriano, Sí, non? Eu creo, non me veñen á mente, mira que houbo, pois, o Pablo Valcarce no seu día, Valcarce, non? Salva Sevilla, pero eran apostas tamén, eran apostas de riesgo, pero apostas cortoplacistas. de un Mm. ano máis a corto plazo. Isto foi un contrato largo, polo que pagas traspaso, un salario alto, e o rendemento foi, creo que foi un gol non sei se 300 minutos ese o primeiro ano, probablemente eso, o lunar máis grande de Fernando Soriano, pero que bueno, que está sin equipo, veremos donde atopa, e agora casi así dos que teñen que salir, non? Como digamos de ter que salir, Charlie Patiño e probablemente José Ángel son os dous que quedan aí, non? José Ángel, que sumou o seu terceiro partido sen xogar xa o Sí, outro día, eu non sei se está ni na siquiera se xira ou viaxou, non, non? Ujú. porque non nos facilitaron tampouco ese dato, debe de ser que ser transparentes Sí, equivale a estar máis cerca da derrota, claro. igual podían tomar o exemplo da selección española que foi superaberta no mundial e Sí, sí. arrasou no mundial, pero bueno, supoño que é mellor estar bunkerizados nese sentido. Máis aló deso, sí, é que solo ves a José Ángel e a Charlie Patiño. Eu, se tes que quedarte agora, polo menos para este partido, cun dos dous, entendo que sexa Charlie Patiño, porque José Ángel creo que sí que xa a súa etapa Sí. no Deportivo con 33, 34 anos Mm. non ten moito máis percorrido. Home, Patiño tamén o vexo bastante amortizado, pero aínda é un rapaz, non? Mm. Podes buscarlle unha cesión, que saia ben a cesión e, por que non, intentalo de novo Sí, está outro claro. ano. Entonces ten máis sentido apostar por el, pero evidentemente son dous xogadores que teñen que salir e logo veremos o caso do central para A min Fantasy. o outro día antes non o falamos durante o partido, pero tampouco é cuestión digamos de sacar conclusións como Mm. falábamos, pero de Comas sigo vendo unha situación moi complicada o de Arnau Comas.
Eu tamén. É que xa non sei se ao final somos personas e temos os Claro, nosos gustos claro. e a nosa bagaxe e xa non sei se é un prexuízo ou algo que xa vas condicionado un pouco, Mm, pero é que non me transmite nada, seguridade por nada. Vino un pouquiño máis solto con balón que ese día contra o Oviedo, que acaba no perfil esquerdo e é un drama absoluto. Obviamente no perfil dereito está máis cómodo, pero tampouco é un xogador solvente con balón, como si ves a Barcia en moitas claro. ocasións, e en defensa, pois, o xustiño de todo, o xustiño de todo. Non é capaz moito de coordinar a liña, tiña que ser el o central O que que mandase. mandase, evidentemente, e non dá esa sensación. Bueno, non dá a sensación de central líder e con jerarquía que é o que necesitas nese oco, porque aos centrais novos xa os tes por outro lado, que son Ede, que son Novi, e que no caso de quedar sería Dani Barcia, un Dani Barcia que obviamente ten máis mercado porque un xogador a día de hoxe eu creo que o máis apetecible en segunda Bueno, división, xa solo por ser zurdo. desde logo. Sí, sí, eso desde logo. Pero sí, aí está, porque obviamente eu creo que o Depor vai firmar un central. O sea, Ujú. non teño poucas dudas teño con eso e bueno, creo que deberías empezar a facer un pouco de oco a ver que pasa con Arnau Comas e despois en ataque que decíamos o outro día, delantera cerrada, xa nos parecía escasa delantera cerrada con Aubameyang, Bill e Zaka, pensando que solo iba a xogar un de inicio, Ujú. se a idea é Aubameyang e outro, o sea, Aubameyang é Bill e Zaka, acabase de me quedar corto de todo, o sea, necesitas un máis e xa nin siquiera pensando en si hai salidas, como dicía Fernando Soriano, se va a xogar así necesitas 4 delanteros. Oye, pois estamos metendo a Bill, Zaka e Aubameyang neses postos de Sin 2 contar a Jeremai. puntas, sin contar a Jeremai e sin contar a As Jensen, que tamén ven un pouco Ujú. para iso, non? É verdade que contra o Oviedo xogou máis retrasado e permitiu xogar con 2 puntas, pero podería xogar encaixar aí nesa estrutura. Pero xa non Entonces, sería o mismo rol de Aubameyang. exacto, exacto. Claro. Xa non tes eses puntas tan marcados, non? Entonces, sí, a min quédaseme curto por nivel Mm, e por recursos. Por claro. recursos. Apuramos cousas. Diría máis, por nivel, por perfiles e Claro. casi por número. Por número, pero por nivel, desde logo, evidentemente, Zaka marcou outro día e sigue demostrando que cando, por moito que o gol fose medio churro, tamén Mm. foi o primeiro do San Pauli, que cando ten a portería de fronte, pois é un xogador que pode ser moi interesante, a mí non me aporta moito máis fora diso, me parece unha debilidade, entre comillas, que un xogador en primeira división un punta non dea nada máis que iso. E logo veremos, non? Eu creo que falta un xogador ou ben para ir a gañar duelos físicos de duelo aéreo ou ben para ir ao espacio, É unha que das dúas cousas. sobre todo eu refírome a que se ti nese grupo de puntas que dividiches, se Aubameyang é como Jeremiah e Jensen, non? Claro, Se está nese grupo de segundos segundos puntas, puntas. o que era Stoichkov o ano pasado tamén, claro, é que daquela necesitas un máis nos grupos dos Bill e Zaka, Sobre todo porque a día de hoxe, tal e como está xogando o Aubameyang, que non xogou nunca de punta nato, de é que punta non a punta, claro. imaginas a unha parella Jeremai e Aubameyang. Aí vamos. Porque sí, pode ser moi boa incluso o espacio, podo admitirche que sexa pero no momento no que teñas que defender un pouquiño afundido, se non gañan ese primeiro balón e non llo das ao pé ou xa o espacio para que corra, como teña que ser un duelo directo ou como teñas que sair desde atrás co equipo rival ben posicionadiño, a ver como gañas Estamos eso. podremos seguro que se vamos 2 anos atrás, ou 2 anos e medio atrás, seguro que unha conversación parecida atuamos co último Lucas Pérez en segunda Exacto. división, non? De ese futbolista diferencial que xa non pode ou xa non está para ser delantero centro, para ser ese punto de referencia. Aubameyang eu non o sei, non o vin aínda, pero a primeira idea de Antonio Hidalgo parece que non sea eso, que Aubameyang sempre sea, pois, que leve un acompañante, non? Que leve un acompañante que lle faga. Entonces aí Sí, é necesitas verdade que non lle vimos con claro, segundos puntas naturais, porque, bueno, sí que o día do exacto. Oviedo podrían ter xogado Auba e As Jensen en punta e meter un terceiro centrocampista, non? E non o fixo. Non está Jeremai, entonces non o saberemos.
sí que é máis dominante o espacio que o que era Sí, Lucas sí, sí, Pérez sí. cando volveu ao Depor, evidentemente está máis vigente nese sentido, Mm. máis exuberante físicamente, pero que por alto, por exemplo, cando ti necesitas unha que de feito o Depor está xogando moito directo, Sí. unha das cousas que me sorprendeu outro día cando o San Paulo iba a presionar arriba, Leo Román medio atraía para despois buscar en longo, Además, casi obviamente parecía Tesabil, como plan. Parecía plan, como plan, non era como que te acababan encerrando e non che deixaban no, salida, no, casi que era como quero algo probar isto. preestablecido. Sí, Claro, quero probar exacto. isto e ten que ser un recurso do Sí, equipo, sí, claro. sendo moi asociativo, ten que ter salida en longo. Eu falo moito do Elche porque é ese equipo asociativo que chegou a primeira división cun plan moi marcado. Bueno, o Elche xogaba moi directo tamén sobre Claro. os dous sobre os seus dous puntas, e que tes que ter ese recurso, sobre todo É se que é eres un un equipo que elemento, quere sair de detrás. sobre todo, porque é un elemento disuasorio tamén. Se ti me ves Exacto, buscar arriba e me deixas un pa un cos delanteros, vale, atrévete. exacto, Atrévete porque exacto. te vou castigar. Sabes? Pois cando deas o paso atrás, daquela sí xa xogo. Pero de primeiras ao mellor teño que amenazarte con eso. Eres un equipo con moitísimas máis aristas e máis Claro. difícil de defender. Non Mm. eres tan básico que, voulles apretar arriba, afogos arriba, non poden saír xogando desde atrás que é o que lles gusta, que metan o balón longo, que non me va a facer dano, recupero eu e empezo a atacar. Claro, claro. Non, se tes puntas dominantes nese xogo directo, que xogo directo basicamente casi sempre é que hai que gañar un duelo aéreo, casi Exacto. sempre, Sí, sí. pois cambia moito o conto. E aí non tes nada máis que a Vilensongo. Entonces creo Aí que eso é está. un problema. Creo que Aí eso é un está. problema. E por iso mismo non aposta por Aubameyang como punta nato, senón como acompañante que entende moi ben como ser sacar petróleo desas xogadas de Aí xogo está. directo sobre o meu compañeiro e eu gaño o segundo balón. Aí está, aí está. Pois bueno, veremos. Quedan aínda 2 semaniñas para que empece a Liga, para esa primeira jornada. Quedan 3 amistosos, os que falábamos de Ujú. Fiorentina e Genoa, e despois o Teres Herrera contra o Real Madrid o miércoles 12. Estamos aí, Xurxo, está a volta da esquina a temporada, xa non queda nada, pero por hoxe creo que vai ben, non? Sí. Edición de bolsillo dirá a xente, edición de bolsillo tu madre, dirá. Bueno, a ver, xa sabemos que si como empecemos a falar de fútbol nos Sí, enleamos, está ben tamén que a está xente ben, home, sí. non darlle unha cousa de media horiña, darlle unha cousa Eso é, máis eso é. próxima á duración normal. Ao Bueno, profesionalismo. exacto, exacto. Se o Depor subiu a primeira división, nós non imos baixar a segunda división dos podcast Eso por é, moito que teñamos baixas. Non, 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 hai eso que é, manter eso un é, nivel exactamente. e, oye, nos días Temos máis rotación. duros exacto, Temos nos días temos máis unha duros rotación importante no mercado. ujú. Nada, ímolo deixar por aquí xa. Recordade que o luns que ven volveremos xa último podcast sin competición, así que volveremos Sí. a estar por aquí Previo o Teresa luns Herrera, ¿no? luns que ven, previo a Teresa Herrera Previo Teresa tamén. Herrera é a presentación do himno do Deportivo de Efectivamente, Cebelote. a presentación do himno de Xoel, exactamente, que estuvo ali Xurxo outro día, himno sin himno, non? A ver se non vamos pronunciarnos demasiado hasta escoitar a música, porque como Bueno, ben dixo eu Xoel, teño un como ben hype tremendo como ben porque dixo dixeron, Xoel pero outro día, Xurxo, que lle gustou moito a Xurxo, falar de música é como era? Falar de música, bailar de música é como bailar de arquitectura. bailar de arquitectura. Fabuloso. Un grande Xoel, esperaremos a escoitar o tema para opinar e para valorar, que eu xa vos digo eu non son moi objetivo con Xoel. A mí vaime gustar seguro. O sea que Eu teño tantas expectativas que teño medo igual xa. Exacto, porque subiron Estás tantas poñendo a expectativas aí. venda a venda antes Sí, da entonces é cereza. como, bueno, a ver, esperemos que sí, ¿no? Porque si Sí, no, home, sí, seguro. decepción tremenda. Seguro Esperemos que que sí. sí. A ver, obviamente creo que xa comentamos algunha vez, creo que non en micro, sino en privado, non podería, é difícil atopar Claro. un compositor mellor para este himno. Pena que non Sí, chegue sí. no mellor momento social, pero bueno, é Bueno, un pouco o que hai, veremos, pero todo se é restaña. pa largo. O himno este é pa Exacto, largo, así que virán exacto. tempos mellores. Nada, Nada máis, volvemos o luns eso, e volveremos con novidades, que estamos aí preparando algunha cousiña exacto. para a comunidade. Eso Non es, sabemos si con estamos algún podcast máis, a mellor, a xa nivel veremos. de previo a Ah, inicio de liga, porque ah, empeza a liga e hai ah. que tal, ou algún xogo, bueno, xa Algo vos diremos exacto, pouco, non? exacto. Así Vos que por tedes si que darlle acaso like, por si suscribiros, acaso, exacto, suscribirse, comentar. darlle likes, comentádenos tamén que vos pareció ese partido en Hamburgo, que vos parece a chegada de Angeliño para cando se produza, e nada máis, vémonos o próximo lunes, así que cuidadevos todos neste inicio de agosto. Hasta logo.
Chao.